prender ali. Achegados aos micros, esa historia e tal. Bueno, eu que o vía, porque de feito hai 3 micros, somos 4, pero vía que estaban falando así de frente que se sentía, entón entendo que o micro xa, pois le tocamos moito, retumba o son, que parecía que falando dende aquí que se escoitaba ben. Non fixo falta que ninguén se acercase, claro. Bom, pois parece que abreu o sol, escoitase a gaita aquí na praza, así que imos comezar xa cunha alegría brutal, porque hoxe é un equinoccio, ter aquí estas 3 mulleres tan poderosas, tan matriarcas e tan activistas xuntas, e poder ver tamén unha palestra, unha mesa aí chea de propostas de ocio, xogo e pensamento en familia, en común, e basicamente do que se trata esta xornada. Antes de nada, agradecervos a presenza a todas e a todos, agradecer tamén ao Consello de Cultura Galega que nos brinde este espazo para poder falar e partillar experiencias e, sobre todo, moitísimas grazas a Irimia, a Ruth e a Soco, que son, para min, 3 pés para un banco. Basicamente, eu hoxe prometinlle á miña filla que non ia regueifar, e, sobre todo, porque coñezo a Soco e sei que se empezamos a regueifar, Soco non para. Entón, o resumo disto é que estas mulleres preséntanse por si soas, teñen un currículo ás costas que o gallá se multiplicase, se expandise pola Galiza para facer proxectos que sementen tanta ilusión e tanto esforzo e traballo como elas fan. E, basicamente, para min, esta crianza natural, esta crianza en galego, basease no amor, no respeto, no apego, no acompañamento, pero, sobre todo, no activismo. E eu, cando vin os vídeos, como supoño que veríades moitas e moitos de vós, fiquei, pois, feliz de escoitarvos e de ver que as respostas da xente ao ver eses vídeos eran, pois, tamén dese sentimento común de, ostra, pois o que está dicindo ten todo o sentido do mundo, e ten xeito. E disso se trata, de facer as cousas con xeito, con amor e con apego. Comezo por Irimia, que a tiña aquí ao carón. É unha loitadora, unha matriarca, e, sobre todo, unha mente privilexiada, fundadora de Brazolinda, que a maioría deses xogos que vedes aí están feitos aí nas Fontiñas, nun obradoiro que, se tedes oportunidade de visitar, ide, porque paga a pena, entre outras cousas porque ten paxaros polo tubo da respiración e sempre hai ali, cando entras, un chío de esperanza de cara a nosa lingua. E quédame cunha pequena frase de teu avó. Cando vin o teu vídeo, unha vez, a segunda, fico coa historia de por un punto perdes unha meia. E é ben certo, por un punto podemos perder unha meia. O seu carón, Ruth Caramés, fundadora de Favalova, non sei como definila, porque é unha creadora audiovisual, eu coñecina cando me falou dos cantajuevos, caricaturista, bióloga, pero, sobre todo, contadora encantadora. Presentounos unha experiencia a través da simboloxía dun saco da supervivencia colectiva, un saco da supervivencia da especie, dun pobo en conclusión dunha cultura, non? Para min, ese simbolismo é a súa marca de identidade da casa, porque é Favalova, non? E ao seu carón, temos a Soco García, que, como ben sabedes, é coordinadora de traballadoras de normalización lingüística aquí no Concello de Compostela, pero é a mente que está detrás de cousiñas tan potentes como pode ser o apego, youtubeiras, enregueifate, e, o que non sabíades e que xa vos digo agora, é regueifeira profesional na casa. E do seu speech fico moi ledo, porque eu
afortunadamente, fomos usuarios da nosa casa, na nosa familia, do apego tamén, pois compó ese vínculo que dá seguridade, que tamén é o que temos que traballar, esa seguridade de tecer esas redes de comunicación para que poidamos saltar ao baleiro sen medo, sen complexos, e para poder empoderarnos. E como xa vimos os vídeos, que foron espectaculares, pero estou seguro que aínda fica algo aí na vosa chisteira máxica para contarnos aquí hoxe, pediríavos, se pode ser, que vos presentedes vos un pouquiño máis a mí, máis polo concreto, pero sen despistarnos, porque hoxe nós o que queremos facer é brincar, xogar e falar con vos. É dicir, un pouquiño que este debate sexa, como dixo antes a compañera de Navarra, máis horizontal, máis holístico, e que poidamos facer pequenas preguntas ou incluso, se vos presta, poder brincar incluso despois con Brazolinda. Así que, sen máis dilacións, Irimia. Bueno, boas. Eu hoxe veño aquí en representación de Brazolinda. Perdón un segundinho, achégate o micrófono, porque un saúdo tamén para a xente que está mirando en streaming, e así temos todo... Quen coñece o proxecto un poquinho de preto pensará que veño representándome a mí mesma, porque Brazolinda son eu. Pero hai un grupo de persoas que forman parte do proxecto onde sempre, por iso sempre falo en plural deste proxecto, que son o meu departamento de calidade, as persoas que coñecen os xogos dende o principio, que os proban, que opinan sobre eles e que é a miña familia, e que tamén é Brazolinda. Brazolinda é un proxecto de deseño de xogos de mesa. Eu podería engadir a iso xogos de mesa en galego, porque todos eles están feitos en galego. E eu nunca plantexei a posibilidade de facer en outro idioma que non fose o meu. Se eu falase en árabe, en alemán ou en francés, pois estaría en outro idioma. Pero sí que atopo demasiadas veces por meu gusto, a veces incluso chega a ser desagradable. Moita xente, incluso persoas que me coñecen ben e que saben como son e como penso, que me din que se fixese en castelán chegaría máis lonxe. Pode ser que xeográficamente chegase máis lonxe, pero eu creo que non é unha cuestión de cantidade, eu creo que é de calidade, e se este xogo está en galego e chegan onde realmente fan falta, para min ten moito máis valor que ter xogos polo mundo adiante. E unha das cousas das que máis orgullosa me sinto destes xogos é que cada un deles traballa unha temática diferente. Creo que o que non podemos pretender é normalizar o uso da lingua empregando só aquel material especificamente pensado para un ámbito, unhas persoas, un momento en concreto, porque se nos apartamos dese ámbito, desas persoas ou dese momento, perde esa mensaxe. Nós temos material, que creo que é moi importante, igual que o material que fai Ruth ou Apego, que está especificamente pensado para difundir o idioma. Temos o xogo da Noite do Meigallo, que é un xogo de adiviñas. As adiviñas son unha cousa que en si mesmo non ten moito sentido. Entón, se ainda por riba lemos mal, carece, é imposible resolvela. Entón, quen xoga ese xogo ten que facer o esforzo de lelo ben, de interpretalo ben, razoarlo, hai que facer unha rima, se xoga seco idioma. O xogo do verbolario, no que hai unhas palabras, hai que ir buscando esas palabras que están agochadas e a partir de aí contar contos ou facer frases. O xogo de Pedro, por exemplo, por poñer outro exemplo máis, que é un xogo de mitoloxía galega, a través dunhas lendas, logo nós imos xogando. E eses xogos están pensados precisamente para facilitar o aprendizaxe e o manexo do idioma. Pero temos outros xogos, hai xogos de matemáticas, xogos de habilidade, xogos de agudeza visual, que non teñen o idioma. Para xogar eses xogos falamos evidentemente, pero non ten por que ser en galego. Non está presente, están as instruccións, está no nome, en algún elemento. Pero eu creo que é importante, precisamente para que se chegue a todos os ámbitos. Se nos limitamos a introducir o galego só na literatura ou na clase de galego, queda recluído aí. Pero se na clase de matemáticas, que non se dá en galego, metemos un xogo en galego, igual que podría estar en inglés ou en calquer outro idioma, vese de unha maneira máis normal. E só, se chegamos a todos os recantiños, poderemos expandir un pouquinho mellor o idioma. Bueno, sería a brevidade e esa viaxe polos xogos. Imos logo así de camiño, pasamos por Aristóteles, porque o xogo basicamente é a esencia do aprendizaxe, non? Significativa neste caso. Pasamos ahora ao caso de Ruth, que tamén, se podes achegarte un poquinho ao micrófono. Hola, bo día. Ben, eu no meu vídeo fixen un conto curtiño, que trataba sobre todo de dar ánimo, esperanza e de aminorar un pouco a frustración esa da que falabades ao principio nas nais e nos pais que non son capaces de que os seus fillos falen galego e crear así un pouquiño de esperanza. A historia é ficticia, pero quería remarcar dúas cousas coa historia. A primeira é o tempo, a importancia do tempo e a importancia tamén da familia, aínda que non é o único axente, hai moitísimos vectores implicados, mas a familia ten moitísimo peso.
E creo que as familias galego-falantes que queremos que as nosas fillas e os nosos fillos falen galego, temos que tomarnos a cousa en serio e non deixalo en mans doutros. Temos que poñernos as pilas un pouco. E outra cosa que quería tamén tocar no vídeo era a falta de recursos. Aparecía na historia representada na mestra, que quería achegar contidos en galego, pero ao final non atopaba, e tamén está representada nas amizades de Umia, nas amizades da nena, que son de familias galegofalantes e todas falan castelán. Probablemente por ese lecer en castelán, do que falabades tamén ao principio, do audiovisual, e a partir, a raíz desta carencia, que notamos en Favalova tamén como pais e nais, a partir diso da necesidade, xurdiu o proxecto Alí, que ten un portal que se chama aliali.gal, e que naceu para achegar, en principio, ás escolas, ás mestras e mestres, materiais en galego para a educación infantil, mas que despois se ampliou ás familias, porque, lóxicamente, tiña todo sentido, non? E ampliouse ás familias a través de obradoiros que se facían cun conto, que se fan cun conto, contos que se contan a todos os membros da familia, para que estean tamén as pequenas, e a través deses contos que se fan cun kamishibai, que é un obxecto moi gráfico, que permite que as crianzas máis pequeniñas sigan a historia, pois a través dese kamishibai vaise achegando tamén, a medida que se conta a historia, contidos e recursos que existen en galego, dende libros, música, xogos, todo tipo de recursos. Audiovisual, moito menos, porque apenas hai. E isto tamén me leva a falarvos de que últimamente o proxecto Alí está enfocado cara a ese lado, cara a creación de contidos audiovisuais. Entón, despois e tal falo máis diso, pero, creo que xa. Unha alegría ver ese saco que é ali, non? Entrar nesa web, de verdade, non o perdades porque é espectacular, máis aínda con este spoiler que acabas de facer, que seguramente o ano que ven será un espazo de consulta masiva polos centros educativos, pero sobre todo polas familias, non? E falando de familias e de apego, que é un poquinho a base de toda esta charla que estamos xa mañán, que esa crianza natural, esa crianza con apego, que no propio dicionario da lingua nos achega a ese bo facer, pois Soco é unha das armadanzas dese proxecto que nos gustaría tamén que te autopresentaras nese sentido de cara a como foi esa creación e, sobre todo, como vedes a evolución do apego. Ben, moitas grazas a todos e a todas que escoitastes a charla e ao Consello da Cultura por incluirnos, sempre hai que dicir isto, pero non sobra, porque agradecemos, eu creo que especialmente agora mesmo, ver xente, ver que non estábamos sós e soas. Quero botar abaixo toda a presentación de Maseda. Eu son técnica de normalización lingüística nun concello, non coordinadora dun equipo, que non hai. Pero eu falaba da sombra. O técnico de... La sombra, sí. O técnico de normalización lingüística ou a técnica de normalización lingüística, que a maioría somos mulleres, adoita ser un ser solitario. Así, en momentos puntuais das nosas vidas, temos a sorte, ou en sitios especialmente privilexiados, temos a sorte de que igual somos 2 persoas, ao mellor temporalmente, nalgún son 4, pero, iso xa é un obxectivo destes, unha cousa desta xa espectacular, non? O que si logramos facer é poñer en marcha desde hai unha chea de anos iniciativas que nos aglutinen, que nos permitan intercambiar o que facemos, contalo, traballar en conxunto, etc. Unha desas foi o apego. Eu creo que este é o que quería resaltar máis de todo este proxecto, que cando nos unimos, aínda que sexa de maneira precaria ou informal ou pouco estructurada, somos quen de botar adiante iniciativas que teñen moito potencial e que se poden rendibilizar socialmente, aínda que non participe política lingüística, aínda que non nos dea unha subvención política lingüística, aínda que non vexamos a política lingüística por ningún lado. Dá igual, non pasa nada, somos quen de facer cousas por nós mesmos e nós mesmas. Entón, o apego, en realidade, é un proxecto que nace por unha iniciativa que ten unha persoa especialmente significativa, que non está hoxe aquí, pero seguro que nos vai escoitar, que é Nel Vidal, que está no ensino, desgraciadamente para os que traballamos en normalización lingüística, pero que botou moitos anos no Concello de Carballo. Nel propúxonos
a unhas cantas persoas pensar un proxecto para a transmisión interxeracional. Entón, entre Nel, Rosa de Ames, Conchi de Pontevedra e máis eu fixemos un primeiro borrador de proxecto que levamos a un espazo de encontro como este, que leva 23 anos, que había cada verán en Carballo. Ali falamos dese proxecto coa xente que quixo estar presente, que era bastante, explicamos as nosas ideas e recollemos tamén as reticencias ou ideas que puderan achegar, sobre todo técnicos e técnicas que estaban ali. E a partir deso, levámoslo aos nosos concellos e puxémoslo en marcha nun momento de especial dificultade. Era ano de eleccións, é dicir, que os gobernos locais que tiñamos nese momento estaban a punto de marchar, co cal era así como facerlles unha proposta de futuro sen saber que ian estar. Ainda así arriscámolo e chegamos a ter, entre ese ano e o seguinte, 30 concellos implicados no proxecto. Hoxe hai moita xente que pensa que o Pego é unha entidade, que hai aí un ente que pon en marcha todo isto e que o mantén. Xa non somos 30, somos bastantes menos, algúns deles están como en suspenso, porque os servizos de normalización ás veces quedan sin xente, polo tanto, sen poder executalo. Entón, isto tecer rede colectiva, dá igual entre quen, dá igual que sexa unha institución, máis unha asociación, máis unha familia, máis unha iniciativa que non sabe moi ben de onde ven, pero que son capaces de traballar en conxunto, é o fundamental. Dentro do apego temos as iniciativas de Alí, as iniciativas de Favalova, os traballos creativos de Ruth, os contidos que Favalova produce e moitas outras entidades e empresas. Temos os xogos de Barzolinda, que lle explicamos ás familias que é un recurso que poden utilizar, etc. É dicir, proxectos que abrazan, tecen rede e xeran cousas colectivas, nada máis. Espectacular, non? É dicir, que esa forza de o por que non funciona nas institucións, a mal e a que ás veces non hai ese apoio que tanto se precisa para arrancar proxectos. E falando de arrincar, as crianzas, cando comezan a andar, non sabemos moi ben, pasa dun día para outro. Eu, cando vin empíricamente coas miñas fillas, fiquei parvo de todo, porque, claro, de repente, dicen, xa verás, vai ir soa. E, efectivamente, van soas, non? Pero ese acompañamento de andar, de comezar, de arrincar, precisa antes de un acompañamento moito máis sutil, moito máis baseado na psicomotricidade fina. E esa psicomotricidade fina, da que falaba Soco, de tecer vimbios onde ás veces non hai, supoño que tamén sucedeu nos dous proxectos vosos, é dicir, gustaríame trasladarlle aquí a este público, e a xente que está na casa, esa idea tamén de como comeza a andar a vosa crianza, como comeza a andar, como botou a andar Barzolinda, como comezou a andar o proxecto de Favalova ou, por ende, o de Alí. Non sei se por orden se apetece Ruth e despois Irimia. Sí, o noso comezou tamén nese curso de verán de Carballo. Comezou así, a Cotenol propúxonos pensar nun proxecto así. E medrou, sobre todo, pola motivación, porque, como vos dicía, estábamos nese momento xusto no que tiñamos crianzas pequeniñas e víamos que non había prácticamente nada de jalego. Entón, foi entre a motivación e a idea daqui da Cotenol, foi un pouco así. Aí foi o acompañamento. E no teu caso, vexo que a familia é importante, pero seguramente hai aí unha anécdota que nos podes contar así máis polo miúdo. Claro, no meu caso, cando naceu a miña filla máis bella, teño 3 fillos, cando tiña 3 aniños xa, eu quería comezar a xogar con ela xogos de mesa, igual egoístamente para crear unha xogadora potencial, porque sempre me gustou moito xogar. E xogo xogando con o meu irmán e cos meus pais, é algo que na nosa familia está moi implantado. Entón eu comecei a percorrer as xogueterías porque non coñecía os xogos que tiñamos na casa, pero para pequerrechiños non, e non atopaba. Vía que os xogos eran ou moi básicos, parece como que hai medo a ensinarlle cousas aos nenos, ou tan básicos que se aburren, ou para os pequeniños parece que enreden cun pudo e logo xa xogaran cando sexan grandes. Pero eu tiña moitas ideas, parecía moi fácil facer xogos para eles, entón empecé a creálos para ensinarlle as cores ou para o que fose. E ao principio, durante un aniño, eu facía xogos, tiñamos un mundo de xogos na casa que xogábamos nós, pero vendo como lle gustaban a ela e aos seus irmáns e outros nenos da familia,
animaron-me a ir a unha feira que se facía preto da miña casa, eu levei-nos sin ninguna confianza. Sabía que os xogos estaban ben para min, pero non para fora. E cando chegaron as familias e chegou o profesorado e vin a reacción que había na xente, vin que aí había realmente algo bonito. A potencialidade, non? De repente vedes que aparece algo que remove conciencias. Que facía falta, que a xente agradecía. Entón, basicamente nacen os proxectos por pura necesidade, non? É dicir, vemos un baleiro que hai que encher e que se non o facemos nós, non fai ninguén. Entón, aí volvemos á palabra activismo. Arrancar, entre todos e todos, un proxecto que ten unha cabeciña e que xermola e medra e chega, pois iso, a ser un referente como pode ser calquera dos vosos 3 proxectos. Como falábamos antes, a idea é que vos preguntedes. É dicir, esta pregunta xenérica foi así para abrir un poquinho o caldo, pero a pota xa está a ferver, así que quen queira servirse voluntariamente dun micrófono, podemos darlle para diante. Sei que ás veces é complexo romper o xeo, pero a idea é que esta hora ou esta media hora que nos queda ahora por diante sexa, pois iso, de un debate interactivo. Xa me extrañaba a min que Bernardo non levantara a man, pero, bueno, polo caso non está pactado, así que pasamos o micrófono, por favor, aquí ao mestre Penabade, porque sei que terá seguramente máis dunha pregunta interesante. Eu quería preguntarlle a Irimia e máis a Ruth que tal están as relacións coas escolas, un colectivo destinatario das actividades que facedes, e que tal están tamén as relacións coas entidades de tempo libre. A Soco quería preguntarlle que aproximadamente cantos concellos dispoñen agora de servizo. A luz do que estabas comentando, hai algo moi preocupante, que son dentro dos poucos concellos que teñen ese servizo, as condicións non poden ser boas, porque nos últimos anos vemos que referentes dese traballo municipal fúganse para o ensino. E certamente tiñan un papel moito máis relevante no traballo que viñan facendo continuado desde anos atrás. Entón, iso fai que esteñamos nunha situación de precariedade. Comezamos, se os parece, pola primeira pregunta, non? Sí, no meu caso a relación coas escolas é magnífica. Hai moita necesidade de xogos. Estes xogos teñen dúas características. O xogo en sí, a dinámica, e a lingua. Entón, o profesorado entra pola lingua porque non hai prácticamente material para traballar con el, pero logo vese que a dinámica gusta, entón ao final enganchan os nenos disfrutan moitísimo eses xogos e de unha maneira moi natural vanos metendo no xogo. Onte estábamos xogando nunha escola, mercaron uns xogos para ter na biblioteca, pero se non sabían xogar os nenos non os ian usar, entón pedironos que fósemos ali a ensinarlo. E cada hora foi un curso diferente. E os nenos castelán falantes estaban ali xogando e decían, vou coller un peixe. E dicía eu, ti por que hablas en gallego? Porque o xogo está en galego. Entón, ainda que só fores ese momentiño, igual non volvía a falar en todo o día, pero por respeto a ese xogo, eses nenos nese momentiño estaban falando en galego. E tanto, tamén, a veces, que as pantallas e tal, eses nenos agradecían moito e disfrutaban, e o profesorado ve que hai material, que hai potencial e que hai necesidade. Entón, pola miña parte, eu estou encantada. Sí, a relación coa escola, boa tamén, igual que Brazolinda. As escolas e as administracións locais son os nosos principais clientes, é onde desenvolvemos a maior parte dos obradoiros, dos contos. Nas escolas traballamos, nas escolas infantís co alumnado tamén, e nas escolas tamén traballamos co profesorado. O profesorado chámame moito a atención que hai veces que sí que coñece o recurso, de ese tiño ali na estantería, está na biblioteca, mas non empregou nunca, porque moitas veces a falta de tempo fai que vayan aos recursos máis coñecidos ou dos que fala todo o mundo, poñelos sobre a mesa ou facer que este un pouco de moda, así pouco, pero bueno, un pouco de moda, está ben, non? Tras ese recurso ao tema, ofreceslle algunha actividade relacionada con ese recurso, ideas, entón, sí, moi boa e moi productiva tamén. Vexo que en política non vos metestes moito. Non, en política... Era a segunda parte da pregunta. En política eu queria dicir que traballaba cos administracións locais, o que noto eu da política é que pareceme ás veces
que en vez de ser un axente que coordine, que posibilite, pareceme que é algo como se fose así, tamén entre aspas, o inimigo, porque é como temos que crear contidos audiovisuais porque non temos unha canle que ofreza contidos audiovisuais en galego á infancia, temos que fabricar xogos porque non hai xogos en galego, nin hai maneira de que se facilite, tampouco é tan complicado traducir xogos que hai por aí, ou conseguir que algún xogo teña a voz, teña un audio en galego. Entón é case como a traballar contra o inimigo, cando realmente teria que ser quen coordinase todas esas estrategias das que falaba a compañeira da Universidade de Navarra pola mañán. Entón, bueno, a relación coa política é esa. Ruth non se refire á política local. Non, estaba claro que a administración local é un dos nosos principais clientes. Bom, non sei se Irimia queres puntualizar algo ao respecto. No meu caso é que eu vou facendo o meu traballiño de formiguinha, entón ás veces sí que a administración recurre a nós precisamente polo pouquiño material en galego que hai, e agradecese moito, igual podían facer máis, a veces o mellor mercan os xogos non saben facer con eles, entón igual tampouco se animan moito, pero eu, precisamente porque non quero depender diso, vou facendo o meu traballiño, e se chega a algún lugar no que agradecen e teñen ideas para promocionar, perfecto, e senón eu non me vou desesperar por iso, e vou facendo nas escolas, nas feiras, a nivel local, pero que se vai estendendo. Agora sí, Soco, xa... Non sei dicir cantos servizos hai, pero na miña cabeza anda sobre as cifras en 40. 53. Aquí hai un centro de documentación super documentado. 53 nestes instantes. Igual mañá algún xa caeu. Porque a precariedade é moi grande. Eu creo que os únicos case dous servizos locais de administración de concellos, refírome, porque nas deputacións hai un pouco unha mellor situación. Eu creo que os dous únicos servizos que temos unha situación boa, de traballo digno, de salario digno, de condicións laborais adecuadas, debemos ser Vigo e Santiago. Pouco máis. Dir, con estabilidade, etc., pouco máis. Entón a xente foxe. É fundamental a continuidade dos proxectos. Non é que seamos fundamentais os servizos de normalización, é fundamental que sexa que estea facendo un proxecto, pero eu supoño que as ideas que tiña Irimia o primeiro ano que se puxo a traballar nisto se desenvolveron exponencialmente na medida en que empeza a traballar no asunto e a interrelacionarse e a ver a utilidade e a recibir as opinións de quen usa os xogos, etc. Pois ese traballo continuo que vai facendo que os proxectos medren e teñan máis rendemento só é posible se hai unha mínima estrutura que os sostén. Dos 30 que estábamos ao principio no proxecto Apego, hai 18 neste momento. A maioría deles porque xa non teñen técnico ou técnica. Algúns porque cambiou a súa situación política. Non hai casos así moi... Ourense, que lle vamos mandar un abrazo desde aquí, que está aquí a nosa compañeira Mónica. Hai casos que cambia a situación política e teñen que os técnicos e técnicas pasar a outra fase, digamos así. Pero iso está pasando constantemente con todos os proxectos que mantemos, que é necesario manter unha mínima equipos de xente. Claro, a xente temos o raro hábito de ter que comer. Entón, se non podemos traballar en accións de política lingüística, de dinamización lingüística, intentamos ir a outra cousa. Pois, a verdade que ben interesante. Eu hai unha palabra que aprendi do léxico cadoverdiano hai moitos anos, que se chama juntamo, que basicamente era xuntarnos para facer cousiñas. Era o que facíamos nós cando íamos ás patacas, en Burela, ou en Nois, en Cangas, era xuntar as veciñas e os veciños para facer cousiñas. Esa palabra juntamo, basicamente, é do que estás a falar ti, Soco, de que haxa continuidade, equipa e ilusión por traballar. Entón, unha vez transitado este espazo de como se conforma eses proxectos, que axudas ou non temos, vade pensando máis preguntas, pero eu teño unha especialmente para Soco, que creo que por extensión tamén lle vai chapuzar un pouquinho a Ruth, é que, volvendo á crianza e volvendo a como funciona o apego, hai un espazo, un microespazo aí dentro do proxecto que me parece moi interesante por original e creo que tamén por funcional, que é a entrevista ás familias. Creo que dentro do que é o proxecto Apego, cando comezades, pois hai unha oportunidade de ter unha reunión
igual, pois eso, entendo que con unha, dúas ou tres persoas do proxecto, ou no caso de que seña monoparental, como dice as técnicas dos concellos, e dai sacar conclusións, non? Como se fai esa entrevista ou ese encontro para que a familia se sinta ben acollida no apego, e como vades transitando a través dos contos tamén, etcétera, etcétera. Eu creo que esa entrevista é a principal diferenza deste proxecto con respecto a calquera outro que fixemos. É habitual predicar, dar meetings, falar para un auditorio académico, para un grupo de alumnos, etc. Pero non é tan habitual ter a oportunidade de falar para persoas que non coñeces, que non son os teus amigos e amigas, nin veciños, nin nada, dicir, un pai, unha nai, dous pais, dúas nais, o que sexa, que non coñeces e que acabas de coñecer nese momento, para falarlles da importancia que ten o que eles poidan facer na crianza dese rapaz e abrirlles, sobre todo, a mirada cara ao que hai fora. Dicirlles, vale, vos tedes un papel fundamental, tedes que falarlles en galego se queredes conseguir algo, pero non chega, polo tanto, tamén tedes que facer un esforzo en poñerlles música en galego, leválos a actividades a espazos onde outras persoas tamén falan en galego, coñecer os recursos que existen e utilizalos, contarlles os contos todos os días en galego, xogar a xogos en galego, é dicir, presentarlles polo menos así a amplitude de opcións que poden ter e dicirlles, facilitarlles, dicirlles, vale, todo isto vai a topar aquí, ou vas por esta vía vas chegar sin ter que leválo todo hoxe xa aprendido, non? É unha oportunidade tremenda. E, ademais, intentamos facer esas entrevistas nun momento especialmente sensible, nun momento no que a xente está ca os ollos e as orellas moi abertas, que é cando vai ter un fillo ou unha filla, que está disposto, está pensando en como vai ser iso, está disposto a aprender cousas novas, a facer cambios na súa vida e a facer cambios dirixidos ao mellor para eses fillos e fillas. É dicir, están como ávidos e ávidas de, bueno, que me van propoñer e que vou estar disposto a facer. Pero claro, é complicado, dá como pudor. Aquí está a miña compañeira Marta do Concello de Santiago, que o expresaba moitas veces moi ben. É como dache vergonza poñerte a meterte na casa da xente, na súa vida privada, non? É como saltas esa barreira, non? É complicado. Entón, fixemos como unha especie de pauta, de guía, de como ir conducindo as cousas, e o que nos atopamos é que hai boa disposición. Moita xente, cando se chega ao proxecto, basicamente pedimoslle ás familias que se adiran, que se anoten, que se suscriban. Non é que lles vayamos dar nada especial porque se anoten, non? Temos o agasallo material este da caixa e tal, pero a xente non ven pola caixa, a xente ven, sobre todo, pola información que lle vas dar, non? E moitos non saben moi ben a que veñen. Anótanse, pero hasta que chegan ali non saben moi ben. E moitísimas familias non son galegofalantes, nin decidiron selo, simplemente teñen unha certa inquietude de saber de que vai isto, a ver ata onde quero chegar, ou unha preocupación. Eu vexo que o galego non é a lingua dos rapaces, eu creo que igual era bo que fora un pouco máis. Eu ainda non fixen nada, eu non son galegofalante, a ver que podo facer. E están, e escoitante, e participan, e ábrense. Iso quere dicir que están, que non están incómodas nesas entrevistas, non? Que che empezan a contar, pois eso, o seu mapa lingüístico logo, non? A súa familia, como lle falaron, en que lle falan, como cal é a lingua de comunicación antes de que nace ese rapaz, se teñen outros rapaces ou rapaces que pasou, a que escola van, que están pensando que vai pasar. É dicir, creas unha certa sintonía e funcionan. Claro, canto a xente podemos entrevistar? Bueno, pois nós temos anotado que máis ou menos chegamos a 6.000 familias xa. Desas 6.000 non todas veñen a entrevista. É dicir, hai sitios que se non veñen a entrevista non lles dan, digamos, que paso para actividades, pero na maioría dos concellos nos que queremos é que chegue a máis xente posible. Entón, no web está todo o material, empezamos a enviarlle información das actividades, etc., ainda que non veñan a entrevista, ainda que lles pidamos que veñan, se non veñen, nos informamos igual. Pero 6.000 non chega a nada. Se viñeran todos a entrevista, que nin sequera chegan, non? Fai falta
estender isto moitísimo máis. Carai, me parece moi potente, 6.000 persoas aí no tú a tú, na cara a cara, pois é unha ferramenta expansiva, non? É moi directa. Eu, cando tiñas así unha preguntiña, moi ben. Ali un micrófono, por favor. Vádenos parando, porque nós seguimos falando hasta que... Hola, bons días. Eu, a raíz do que estaba dicindo Soco, teño unha pregunta moi puntual e probablemente unha vez que respondas ou mellor unha segunda pregunta. Como contactades coas familias? Como detectades que hai unha familia que pode ser candidata ao apego e a familia que ven a vos tedes un plan de busca, non sei, centros de saúde... Un GPS... Se buscamos familias embarazadas, un bo lugar serían os centros de saúde, pero, bueno, non sei. E en función da resposta, pois... Os concellos temos policía local. Intentamos que a información estea en sitios por onde pasan esas familias. Utilizamos moito as redes sociais que funcionan tamén, non? É o boca a boca. É dicir, a xente coñece outras persoas que están na súa mesma situación e fala con elas e entérase de que hai non sei que cousa a través deses coñecementos novos, desas redes informais, non? Intentamos, procuramos ter material informativo básico de que vai o proxecto, así, o folletín, algún dos folletos xerais que temos nos espazos, nos centros de saúde, nas matronas, pero non sempre funciona, non todas colaboran, non todas teñen interese, etc. Aquí na área sanitaria de Santiago, en concreto no Concello de Santiago, estamos esperando ainda por que nos deixen ir explicarlles ás matronas. Citáronos un día, pero resulta que despois de estar explicando ali a historia, démonos conta que encheran a reunión con persoal de prácticas que estaba ali no ambulatorio facendo extraccións, pero non había ninguna matrona. Noutros sitios funcionalles moi ben esa fonte, pero despois nas tendas, por exemplo, que teñen que ver con cousas para a crianza, podemos deixar folletos, ou nas convocatorias de actividades, cando se fan actividades nos sitios onde se van esas actividades, pois, dicimos a xente, sabes do apego, tal? Entón, pasa pola web, mira, anótate, etc. Son variadas as fontes. Unha segunda pregunta. É que me parece moi interesante a estrategia de, vamos a chamar, captación de familias, por decirlo así, ou adhesión de familias. E o que che quería preguntar é se non che parece que sea unha estrategia que tamén se podría utilizar para outros colectivos que non son necesariamente familias. Estou pensando, por exemplo, no noso contorno dos servizos universitarios para buscar profesorado ou que puderes acercar a docencia en galego ou algo así. Sí. Ir máis, abandonar un pouco mellor a estrategia da campaña masiva de vamos inundar Santiago, neste caso, de cartéis, e ir máis a detectar persoas receptivas ou potencialmente receptivas á túa mensaxe. Sí, cando pensamos ao principio de todo o proxecto, pensáramos incluso na posibilidade de chegar a ter unha especie de tarxeta de fidelización. É unha estrategia de marketing que se utiliza, é dicir, danche algo especial porque tú cubras un formulario, des uns datos. En realidad non, pero ese ritual xera como un vínculo, como un compromiso. É dicir, eu fun ali, dixéronme que debía facer tal cousa, deixei ali os meus datos, e a partir de aí mandanme unha serie de información á miña casa sobre servizos, actividades, recursos, etc. Estableces un vínculo que non é nada, pero funciona. É dicir, que, eu non sei, que o estudantado que se apunta a non sei que cousa, así nunha especie de microcontrato, funciona para algo. As empresas que venden cousas fannos iso. Estamos aquí xa avanzando na innovación dos bots e tamén do algoritmo para captar xente. Pero falando de innovación, eu creo que, se me permite aquí Irimia, podo facer unha pregunta? Pois vas ti, sí, compañera. Vale, pois a idea é, para min a innovación, o I+D, todo isto que se está a falar, da inteligencia artificial, etc., sen a idea, digamos, do xermolo, da semente, non tería sentido, non? Entón, a mí chame poderosamente a atención a mente de Irimia.
que por ende tamén ás veces entendo a Brais tamén que son mentes converxentes, pero que tamén teñen un punto aí de creatividade brutal. Eu teño sorte de coñecelos e traballar con eles así de costado, e vexo que teñen unha forma de ver a creación, a parte de artística, evidentemente, pois moi humana, non? A mí chama moito a atención os xogos de Berzolinda, precisamente porque cando os poñemos na casa, como foi o último que levamos o outro día, do Gati Pedro, pois en 0, é dicir, en 0, as rapazas están enganchadas, non? Iso sí que é investigación, iso sí que é I+D, iso sí que é inteligencia artificial modular, se queremos, pero a miña pregunta concretamente é onde está ese clic? Onde está a idea na que xermola o xogo e como despois o faz medrar no teu obradoiro? A verdade é que facer un xogo é complexo, é moi difícil, porque cando se fai un libro, por exemplo, alguén escribe un libro ou unha investigación, ou que sexa, pois hai tempo de investigación, meses ou anos, e hai que buscar ben a trama e todo iso, pero ao final sabemos que iso vai ir escrito nun papel, entón xa temos algo gañado. Pero facer un xogo, eu teño ideas de temáticas que quero tratar, como este que decía Manolo do Gati Pedro, que é de mitoloxía galega, ou quero mellor, precisamente porque levo xogando dende sempre, xogo de maneira moi consciente e disfruto moito do xogo de mesa, igual o que quero facer é un xogo que faga sentir unha certa cousa, entón eu teño que crear o xogo. Pero despois de ter esa idea, de ver como vou facer, probar moitas dinámicas, non sei se vai ter un tabuleiro, se vai ter unhas cartas, se vai ser para varios, para un solo, entón eso é complexo. E o mellor paso moitos meses traballando nun tabuleiro que está todo precioso e un día descubro que ese xogo non precisa tabuleiro. E entón teño que empezar outra vez. Pero non é ir para atrás. Isto é como unha investigación científica. Vas facendo experimentos, vas mirando a ver onde ven ese virus, todo é negativo, non sabes nada, pero son descartes que son importantes. Entón, de onde ven? Pois eu teño moitísima curiosidade por todo. A min tanto me ten a ciencia ou as letras, as humanidades, calquera cousa me parece interesante, e se o podo ensinar e que o podan aprender xogando, que cando máis receptiva está a mente, pois moito mellor. Entón, o que teño é máis ideas que tempo para facer. Pásanos un pouco a todas, non? Había unha pregunta, creo, aí ao fondo. Bueno, quería agradecervos as tres o traballo que facedes e tamén o esforzo e as vosas presentacións. A Soco non lle vou preguntar nada do apego, non se me ocorre, pero sí quería preguntarlles a Irimia e a Ruth que botades en falta para medrardes como empresas. Como poderíades espallarvos máis? Que problemas atopades para chegar a máis xente, a máis familias, para que se coñezan o voso traballo e que se coñezan os vosos produtos? Porque vos creades, os vosos materiais son maravillosos, son utilísimos para a lingua, enganchan a xente inda que non sexa galego falante, son fantásticos. Entón, por que non medrades? Por que non estades máis espalladas? Por que non vos coñece máis xente? Grazas. Bueno, eu, no meu caso, moitas veces pregunta máis xente, ti crees que podes competir coas grandes editoriais ou cos grandes centros comerciais? Evidentemente non podo competir con eles. As grandes editoriais fan xogos por miles. Igual fan 5.000 ou 10.000 xogos e cada xogo mellor custa €1 ou €2 facelo e entón poden poñer os prezos e unhas instruccións fantásticas. E eu fago xogos pois igual de 100 en 100, ou se vexo que ten éxito fago 200, entón non podo competir con elas. Tampouco cos grandes centros comerciais que teñen uns canais de difusión espectaculares con folletos en todos os buzóns e todo iso. Pero non pretendo competir con eles, porque por moi grandes que sexan, eu teño un produto que eles non teñen. E se alguén quere un produto en galego, non pode ir ali, porque non atopa. E se quere estes xogos en concreto, que están feitos con mimo e con esas temáticas, ese cuidado, tampouco. Entón, non pretendo chegar a expandirme por todo o mundo de golpe. Prefiro ir, como decía antes, como unha formiguinha, pouquinho a pouco, e tendo a confianza de que se o material o coidas, se o ensinas, porque nós cando imos ás feiras sempre poñemos a cena de xogo, que é fundamental. Se eu non a podo poñer, non vou. Porque, evidentemente, vou para vender, porque se non vendo non collo recursos para poder seguir para adiante. Pero é o momento de ver como reacciona a xente e ensinarlo. E se a persoa que crea o xogo explica con tanto cariño que esa persoa xa se engancha solo de escoitar falar del. Entón, sería fantástico poder espallarse e precisamente para conseguilo sí que fai falta esa axuda que decía da administración ou que enteña os canais
que se fixe un poquinho nestes proxectos, pero eu insisto, eu vou pouquinho a pouco, de momento non fun para atrás, e ainda que pareza que non medramos, sí que imos medrando pouquinho a pouco. Sí, nos... O obxectivo sí que é medrar ou, en calquera caso, difundir máis, non? Que cheguen estes contidos, estes recursos que hai, pois a moitas máis persoas, a moitos máis coles, a moitas máis familias, e nos facémolo a través de obradoiros. Eses obradoiros contrátanos a administración local, normalmente, dependemos únicamente diso. Cantos máis obradoiros fagamos, pois a máis xente chega. Lóxicamente, tamén temos outra parte que é prácticamente voluntaria, que é xestionar o portal. Entón, por que non avanza? Pois porque nos faltan medios materiais, humanos, formación. Se soubésemos programar, pois ao mellor facíamos un portal web chulísimo, menos de nada. Se nos contratase a Xunta obradoiros para todas as escolas infantís, pois probablemente teríamos máis posibilidades de chegar a máis xente, de continuar co proxecto en mellores condicións. No noso caso sí que é necesario, aparte de moita vontade, moita ilusión e moita motivación, é necesario recursos materiais, humanos e formación. Non sei se me expliquei ben. Perfectamente. Eu, unha das claves que se falou tamén na anterior palestra era a fenda digital, non? Falábase de que, faltaban recursos, á tarde tamén se falará do xabarín, falarase de espazos de audiovisual e demais. Adiantáchenos aí unha forma tamén de futuro que vai adoptar ali. Tamén nos deches unha pincelada de como eran os contos, xa con innovación tamén, porque emplegas unhas ferramentas novidosas para contar os contos, pero eu o que sigo vendo é que camiñamos, evidentemente, estamos no século XXI e temos que estar ao día, en tanto en canto, o consumo audiovisual é dende cero xa, non? Nativas digitais, que están cos móviles, cando chegas a calquer comedor, se facer a proba e ides a ver un restaurante, a rapazada para que teña calada, para que fique calada, pois poñenlle o telemóvil na man, ou a tableta, ou o que sexa, non? Sin embargo, temos pola contra toda esa madeira aí en riba da mesa, todos eses contos. A miña pregunta é, hai compatibilidade? Evidentemente, hai que transitar os dos camiños, non? Ti o vas a facer agora co audiovisual e demais, pero para min creo que algo que me ensinou a pandemia, personalmente, é que involucionamos como ser humano a hora de prestar atención cognitivamente a algo que dure máis de 30 segundos, non? Se facemos aulas e observamos como os adolescentes e as adolescentes manexan a información, é terrorífico, mete medo. Todo aquilo que pase de un TikTok é un tempo perdido. Entón, eu creo que tampouco deberamos de mirar para atrás, pero sí facer unha reflexión en estes materiais que estás traballando. No caso de Irimia é evidente, pero vedes necesario camiñar tanto cara ao audiovisual ou pola contra credes que hai que traballar de un xeito máis coordinado? O audiovisual non teño. Sí, que faz, sí. Eu son bastante antitele. De feito, no vídeo comentaba que as crianzas máis pequenas non deberán estar expostas a pantallas moitas horas, mas vexo que é algo que se fai. Hai moitas nenas, moitos nenos que ven tele, que están co móvil na man, coa tablet, e a partir de certa idade, un tempo máis ou menos curto ao día diante das pantallas non creo que sexa malo, nin creo que sexa, ao contrario, creo que pode ser incluso educativo. Entón, é o que falábamos antes, é unha necesidade que hai agora mesmo de que haxa materiais en galego. Moitas nenas e moitos nenos pasan moitísimas horas do día diante das pantallas. Están todo o tempo escoitando conversas que non son na nosa lingua. Entón, eu creo que a tele, e sobre todo a chegada da TDT, hai un pequeno punto de inflexión no cambio cara ao castelán. O que si vexo, con respecto a esa tecnoloxía, eu creo que a veces tamén hai perderlle un poquinho medo. É como dicir, os nenos non comen peixe, igual non lle damos.
Si lle perdemos o medo a darllo, pois ao mellor sí que o comezan a comer. E precisamente nesas zonas de xogo que decía das feiras, veñen moitos pais que din, normalmente os nenos entran e xogan e punto, non? Pero ás veces son os propios pais que din, non lle vai gustar, está pendente de outras cousas, ou incluso ves que van camiñando co móvil, non? E eu digo, bueno, dámoslle a oportunidade. E se cadra se lle gusta, quedan a xogar. E comezan a xogar e agradecen moitísimo ese momento. Entón, se nos lle ensinamos maneiras de entreterse, a marxe das tabletas, que é moi fácil encender e que te entreteña, pero eu vexo, podría falar aquí por falar, pero falo por experiencia. Eu levo 7 anos con Brazolinda, e no primeiro momento puxen esa zona de xogo, e sempre, dá igual que xean pequenos, xean adolescentes, que están co cara de aburridos paseando cos pais pola feira, e poñense a xogar e disfrutaron moitísimo. Se lle damos a oportunidade de xogar, non van a estar tan enganchados ás tabletas. E non está mal a tecnoloxía, simplemente buscarlle o momento. Pero eu creo que moitas veces non lle damos porque creemos que agora a xente nova prefire outras cousas, e xogan e disfrutan. Así calquera, se algún de vos estiver algunha feira destas e vistes a zona de xogo, veríades que está sempre chea de xente de todas as idades xogando xunta. Non todas somos tan boas nais como a Ruth e como a Irimia. Os que me coñecedes xa sabedes perfectamente que cal é o meu drama persoal. Eu teño 2 fillos que agora están entrando na adolescencia, ou xa dan na adolescencia, de casi 13 e outro 14 anos. Somos unha familia galego-falante, de xeracións para atrás, falámoslle sempre en galego, pero non falan en galego, nada. Con respecto a unha cousa que se decía antes, o máis pequeno, esta leva unha semana, cunha decisión consciente xa que dixo que ia falar en galego con nós, por primeira vez. E iso é o resultado de non aplicar as cousas que explica Ruth no seu vídeo e que explica Irimia no seu... non só, que explica Irimia, está Bernardo aí facendo que non ca cabeza, que explica Irimia nas súas intervencións, que teñen como base o que explicaba a mesa anterior, de que non só é a familia, senón que é un proceso de socialización moi complexo. Pero o que fagas como familia, enfoque que o mala nai que sexas ou non mala nai que sexas, ten algunha influencia. É dicir, este modelo de utilizar cousas físicas, de falar moito con eles, de estar moito con eles, de xogar moito en presenza e non utilizar moito as redes e apagar a tele, cousas desas, é perfecto. O problema é que, polas circunstancias que sexa, non é o que se está aplicando na maioría das casas. Entón, fai falta tamén, fai falta todo isto, pero fai falta tamén todo o demais. É dicir, fai falta que Google nos ofreza información rapidamente en galego, que non teñamos que facer 50.000 problemas, que teñamos as redes sociais, que teñamos videoxogos, que teñamos absolutamente de todo. E audiovisuais tamén, non só vía televisión, que moitas veces xa na vida do rapaz xa desapareceu a televisión, xa se unificou todo, xa é todo internet, da igual o que sexa. É a principal demanda, nas entrevistas ás familias preguntámoslle sempre: que botas en falta? Que pensas que vas botar en falta? Que recursos ou que che gustaría que houvese? E constantemente sae o audiovisual e o mundo relacionado, pois eso, que chega a través dunha pantalla, non? Constantemente. Fai falta tamén, Bom, pois estamos chegando xa ao final do noso tempo na palestra. Eu, se non hai preguntas do público, gustaría facer unha última pregunta incómoda, porque, claro, non va a facer todo preguntas cómodas. Xa hai tensión. Se falamos de crianza natural e que falamos de crianza en galego, unha pregunta que nunca se debe facer a unha nai é a quen quere máis, a un fillo ou unha filla, etc. Non? Neste caso, quero extrapolalo aos proxectos que tendes. Non? Eu estou seguro que por moito que me diga a Irimia que lle quere igual a todos os xogos, haberá algún cun especial punto aí de conexión co teu adentro, un ordime especial para poder reflectilo. Pode ser o primeiro ou pode ser o último, non? Pero eu creo que aí é unha pregunta... vedes que non é tampouco tan mala pregunta. Simplemente é iso, que para finalizar o faladoiro, e antes de pasar só co regueifar, pois simplemente dicir eso, cal sería o teu xogo, cal sería a tua creación, cal sería o vosso proxecto máis, ou en que momento, unha anécdota pequeniña. Bueno, eu teño claro cal é o meu xogo favorito,
evidentemente todos saen de min e cada vez que sai un xogo, ahora acaba de sair un xogo a ti, Pedro, que está así entre algodóns, porque cada vez que sai despois de tanto tempo traballando, pois hai que acompañar e hai que querelo. O meu xogo favorito é A noite do meigallo, e teño moi claro por qué. Ese fíxeno un ano antes de existir Brazolinda. Nós, cando éramos pequenos, está aquí meu irmán, cando íamos no coche de viaxe, sempre xogábamos, entre outras cosas, as adiviñas con os anai. E parecía un xogo moi bonito para ir xogando, vas falando, vas no coche, non require material ningún. E cando lle quixen ensinar a miña filla as adiviñas, e dixe unha adiviña moi faciliña, non entendía nada. Con 3 aniños, evidentemente a adiviña non ten sentido ningún. E miraba a mí con cara de non sei que queres que faga con iso, ti disme este, que queres que che conteste. Pero logo ela foi dando voltas á cabeza e ao final do día veu onde a min e díxeme, mira, eso que me dixetes antes, repísme outra vez. E dixen, yo resolveuna. E entón pediume outra, e outra, e outra. E aquela noite, mentre ela dormía, coñía unhas cartulinas, tiña o xogo, de feito, ia ensinar outro día, pero non che puiden ensinar, con as cartulinas e tal, empecé a facer eu as cartas, tiña 100 cartas, quitas todas un a un, e os ingredientes e todo, e creei ese xogo, que logo tempo despois saiu ao mercado, pero que para min é especial porque creei para ela aquela noite, entón... Bueno, e ademais é un xogo que tamén gusta moito a todo o mundo. Eu, a verdade, que non sei que recurso ou que material dicir. Veu-me á cabeza un momento que foi así o que máis me axudou a ver que estábamos facendo as cousas ben, que foi se cadra un obradoiro en Carballo con el, que foi dos primeiros que fixemos, e que vin que as mestras e os mestres estaban superinteresados e estaban pasando moi ben no obradoiro e estaba a ser útil realmente. Entón, eso foi de moita axuda, verdade? As chispas que se producen cando nos poñemos a traballar nalgún proxecto da interacción entre técnicos e técnicas xorden ideas novas que despois ao mellor dan camiñando noutras cousas, non? Así naceron youtubeiras, así naceu, eu que sei, todos os proxectos que temos colectivos. E as chispas que se producen tamén ás veces nas entrevistas. A min resultame emocionante algunha vez escoitar algunha persoa que desde o castelán, ao mellor, vindo de fora, ou nunha situación na que xa non é galego falante porque xa lle impediron selo na xeración anterior ou algo así, empezan a falar e fan un razoamento positivo cara a lingua. É que me dou conta que é unha pena que eu non sei xa quen de tal, ou é que me dou conta que tedes un idioma que hai que poñelo en uso e en valor, e eu en realidade son de Salamanca, por exemplo, unha señora outro día, dou-me conta que estou perdendo aquí, non sei, cousas desas que che empezan a decir espontaneamente, que son así como unha chispa que a veces ademais dá para pensar algunha cousa máis que se podría facer, algunha nova idea. Pois hai unha última pregunta por aí, sí, antes de pechar. Gústame iso da terra da chispa, Perdón, non é exactamente unha pregunta, era un corroborar o que dixo o Soco das chispas, e quería compartir con vos unha anécdota do apego que foi, bueno, super emocionante. Veu unha familia, unha nai, a apuntar a súa familia o apego, e na entrevista comentou que co seu home non podía contar co pai das nenas, porque, aínda que era de orixe galega, criárase alén do mar, volver aquí maior, xa en idade de traballar, pasara moi mal co problema da lingua, que para ele era un problema, e non quería saber nada do galego, que para ele era un problema. Entón, pero que ela vía o tema de maneira completamente diferente, quería incorporalo, quería que as súas fillas estivesen galego. Vale. Participou nun dos obradoiros que tiñamos do programa Apego. Era un obradoiro de cantigas, de cantos de arrolo, para aprender cancións para os bebés. Tiña unha nena moi pequena. El tamén foron os dous. E cando saíron, a nai díxome que fora moi emocionante, porque a primeira canción que se tratara que aprenderan no obradoiro era a canción que a él lle cantaba a súa avoa na Argentina. Entón, que foi un reconecte total coa lingua, un esfarelar todos os prexuizos, toda esa dor que el tiña coa lingua, foi reconectar, e que fora moi emocionante. Entón, os camiños son moitos, e
Iso, en todo o traballo que facedes, digolles a Ruth e a Irimia, non pode quedar nun traballo de formiguinha, Irimia, non estou de acordo contigo para nada. Penso que tens que ser moitísimo máis ambiciosa e hai que poñerse onde faga falta, pero hai que visibilizar o traballo, non pode quedar aí. Grazas, sinto acaparar o tempo. Non, para nada, foi genial. Estamos, creo que en tempo xa de fechar, levamos unha mañán intensa de reflexión, de traballo e de esforzo neuronal, porque eu cando estou así escoitando a tanta xente dicir cousas interesantes, veñeseme á cabeza 1000 conexións e anda aí a bomba de sodio e potasio funcionando a tope. Pero esta palestra tiña varios obxectivos que penso que se cumpliron, que foi falar dende as emocións, falar dende o encontro, falar dende o amor e dende o apego. E eu... Por que queres que vos diga? Habría que acabar cantando. Xa non digo regueifando, Soco. Pero, claro, a ver, aquí eu as promesas cumplo. A miña filla dixeme que non regueifara, que xa estaba farta de escutarme regueifar. Soco, a última hora, botouseme para atrás. Pero eu lembro unha cantiga que seguramente algúns de vós coñezades, daqui do noso país veciño, que cantaba o Grande Seca, que era algo así como o que faz falta é animar a Malta, non? Non sei se lembrades esa melodía, pero se non fai vos aquí un recordatorio. O que faz falta é animar a Malta, o que faz falta... Como é? O que faz falta é animar a Malta, o que faz falta... Pois, creo que nos fai falta animarnos. Creo que fai falta moita alegría, moito xogo, moita interacción, moita chispa, pero, sobre todo, un verbolario que nos faga medrar e soñar. E cando escoitei a intervención de Ruth falando do seu saco, pensei que iba a ser o final desta charla de hoxe. Entón, a mí o que me gustaría é que cada unha de vós meta nese verbolario, nese saqueto, conectando o verbolario tamén de Irimia, nese saqueto, unha palabra que nos faz falta para camiñar cara a ese sonido da gaita, cara a esta luz, cara a esta medrar. Non digo que seña a persoa máis optimista do mundo, pero non a máis pesimista, vale? Creo que temos que cantar en galego, soñar en galego, vivir en galego, amar en galego e apegarnos moito. Hai que apegarse moito. Entón, Soco, xa faches de regueifar, pero a primeira palabra que faz falta é... Redes. O que faz falta é... Redes. Moi ben, máis forte. O que faz falta é... Redes. Con convicción, claro. Senón, a ver, Ruth, o que faz falta é... Presenza. O que faz falta é... Ter confianza. Ter confianza. Vai sobrada, xa pon dúas. Confianza. O que faz falta é... Confianza. O que faz falta é humor. A ver, vos, o que faz falta é... Alguén que levanta a man? Cariño. O que faz falta é... Orgullo. O que faz falta é... Animar a Malta. Animar a Malta. O que faz falta é... Bom, pois a xente que está na casa, cando menos, ten un pequeno verbolario do que sucedeu aquí esta mañán. Nada máis que darvos as grazas a cada unha de vós, a cada unha das vosas mentes creativas, a vós por estar aquí, a xente que está na casa tamén un saúdo, e reconectamos pola tardilla, vale? Obrigado.